Hoxe vou vos contar un conto que se titula O can de Milu. A Milu gustabanlle os cans. Desexaba ter un, fose como fose. Grande ou pequeno, salvaxe ou dócil, silencioso ou ladrador. Un día, mentre regresaba á súa casa, Milu atopouse á beira do camiño cunha bola grande e peluda. «Queres ser o meu can? Chamareite Peluso», díxolle. Como se entendese, o animal saltou alegremente e acompañouna. Peluso e Milu fixéronse inseparables. Corrían un tras do outro, xogaban e ían xuntos ao río. Pasaba o tempo e Peluso medraba e medraba sen parar. «Que patas tan grandes tiña!» A Peluso, como a todos os cachorros, encantáballe brincar e sempre semellaba ter moita fame. Pero non só comía o que adoitan comer os cans, tamén lles gustaban os arandos, as frambuesas e o mel. Peluso facía algo distinto do que facían outros cadelos. Camiñaba sobre dúas patas. Milu pensaba, o meu can é moi especial. Pero un día, Milu tivo que levar a Peluso ao veterinario. Mentre agardaban a que lles chegase a súa quenda, os demais animais e os seus donos non deixaban de mirar a Peluso con asombro e temor. Milu non entendía por que lle tiñan tanto medo. Peluso era tan bo e tranquilo. Por fin os fixeron pasar. O veterinario sorprendeuse ao ver a Peluso e díxolle moi serio a Milu. Este animal é moi perigoso. Non te decatas de que non é un can, é un oso. De nada serviron as explicacións de Milu, que era moi tranquilo, manso e o seu mellor amigo. Meteron a Peluso nunha gaiola e levárono para o zoo. Milu ía cada día a visitalo. Sentaba ao lado da gaiola e, desde o outro lado, Peluso miraba para ela con tristeza, mentres medraba e medraba. Dábanlle a súa comida favorita, pero o oso apenas a tocaba. «Seguro que botan falta correr, xogar e ir ao río», pensaba Milu. Así que, decidida a acabar con aquela situación, ideou un plan. Unha noite, Milu adentrouse con sixilo no zoo, sen que ninguén avise, e abriu a gaiola de Peluso. Pero, shhh, non digades nada, que isto é un segredo. E xuntos camiñaron de volta á casa, e colorín colorado, este conto está rematado.